Hoxe vas coñecer o banquete de Conxo. Antes de comezar, ídesme perdoar, pero vou facer o vídeo en galego, porque cando fago vídeos en dous idiomas, YouTube vólvese tolo. Lembrade que podedes activar subtítulos en 11 idiomas. A festa do banquete de Conxo conmemora o banquete que os estudantes da clase alta ofreceron a artesáns e obreiros nun xesto subversivo o 2 de marzo de 1856. Conxo, agora, é parte do concello de Santiago de Compostela, pero entón era independente e posúe unha fermosísima carballeira hoxe acondicionada cun longo sendeiro a carón do río Sar. O banquete foi impulsado principalmente por un poeta romántico de tan só 22 anos, Aurelio Aguirre, e secundado por outros intelectuais como Luis Rodríguez Seoane ou Eduardo Pondal, entre outros. Nunha época de crise económica, pérdida de colleitas polas inclemencias meteorolóxicas e carestía en xeral. O acto non foi ben acollido polo sector conservador da cidade, e foi sometido a un estricto control militar polo temor a un posible levantamento popular. O banquete desenvolveuse con normalidade, pero cunha gran carga política, non só polo simbolismo que poñía o sistema de clases patas arriba, tamén polos brindes dos intelectuais. Isto provocou a denuncia por parte da Igrexa na audiencia de A Coruña, pero non prosperou. A festa foise esquecendo co tempo, pero fai uns anos recuperouse e hoxe vola traio para que a gocedes en todo o seu esplendor, en forma teatralizada e de romaría galega. Se che gusta o vídeo, por favor, regálame un like e suscríbete, e de balde. Ata a próxima! Para que fique na memoria ata que villemos todos. Polas rúas de Compostela, Aguirre e acompañantes petan en todas as portas de artesáns e de estudantes. ¡Viva o banquete de Conxo! Atendede, compañeiras! Atendede un momento! Moi boas! Xentes do traballo, xentes da fidalguía e xentes do estudo. Aquí estamos, as lavandeiras do Sar, as lavandeiras do Sarela, para exixir que se respeten o noso dereito e a nosa saúde. Sabemos que estades a organizar un banquete para comer todos xuntos, mas tende conta de non manchar os mantéis, porque non vai haber que vos laven. Non podemos traballar, os nosos ríos vais emporcados por culpa das empresas de coiro, que as enchen de graxa, de casca, de tendóns, de pelos, de cal, Deixa de berrar, carallo, deixa de berrar. Pero non vedes que aquí en Santiago sempre hubo curtidoiros e nunca hubo protesta. Nunca sufrimos o abuso que hai agora. Antes, o gremio de curtidores se encargábase de que houbera os pelamios justos e que estiveran en lugares donde non fixeran mal. Curtían os coiros, cos peleños do noso bando, ou dos tratantes das nosas feiras. Agora, a nosa cidade está chea de artesáns nacidos lonxe de Compostela, que viñeron aquí a facerse ricos a costa de matarnos entre peste e cal. E a que viñestes aquí? E mande, home, carata!
facendo ricos aos empresarios franceses e vascos que incharon os nosos ríos e curtidoiros. Estanos envenenando. ¡Auga Galiza! ¡Verse fora! ¡Auga Galiza! ¡Verse fora! ¡Nos! ¡Tomate! ¿Qué quero falar? Nos, a xente de aquí, estamos enfermando por facer ricos a empresarios estranxeiros como Arguindei! Como Eticarne! Como Situarte! Como Ollarzabal! Como Mais! Como Agarre! Como Iribarne! Momento. Dicirme a todos vos o oficio do curtidor estaba considerado o máis ignominiado de todo, pero neste século XIX o noso capital convirteuno no crisol da economía da cidade. O capital que nós viñamos investir proporciona un salario regular aos vosos homes. Anda! Ola, un salario regular, di. Un moi mal salario. Eso non é un salario regular. É unha merda de salario. Ola, ídevos. Anda. Pero respetad un poquinho esta xente que cos seus cartos veunos quitar da fame. Bendido! O traballo do coiro é un traballo escravo. Os nosos homes morren comestos polo carbunco. Os seus químicos fanlle caer a pela tiras. Apúranos a traballar e énchense de cortes. O tétanos e a gangrena vai acabar cos nosos homes. Pero dadevos conta que estades xogando co pan de moitas familias. Do noso traballo, dos curtidores, vive moita xente. Viven zapateiros, carrexadores, tratantes de pelicos, viven os albardeiros, vive moita xente. E as lavandeiras que? As lavandeiras non podemos traballar. Os peixes morren nos ríos, os regatos estragan as leiras, e eles acabar comendo coiros ou pedras. Calma, calma, tranquilas. Non esquecer que a industria curtidora permite aos fillos dos empresarios poder estudar e así as cidades encheríanse de abogados, médicos e enxeñeiros e así e poñernos ao vosso servicio. Anda, líbranos o demo de matasansa de picapleitos. Anda. Por favor, pídevos un pouco de respeto, tanto polo meu home Don Juan como do meu cuñado Don Santiago, que faleceron fai pouco, e tanto a miña cuñada como eu puxémonos ao frente das nosas empresas, tanto por Santiago, para que Santiago subsida da súa, para que subise. Esas quen son? Esas, señores meus, son Doña Xuana de Roazans e Doña Inés de Leguerén. Estas son as viúvas dos Arguindei. ¡Ala! Estranxeiros fora! Os nosos apelidos poden ser estranxeiros, pero a actividade dos curtidoiros é tan honrosa que deu nome a moitos dos lugares da cidade. Pelamios, onde están os pozos con cal. A Tafona, que... Donde? Se ponen as cascas dos nosos carballos. a Rúa das Trompas, onde dous irmáns músicos xenoveses, trompas da catedral, ergueron a primeira empresa privada para curtir peles. Podedes falar e falar. Tamén nós podemos nomear todos os
nos sitios onde non podemos ir lavar. Así é. Porque os ar, máis os arela, están todos emporcados. Así é, todos emporcados. Mira, xa non podemos lavar en San Lourenzo, xa non podemos lavar na casa do Crego, xa non nas Filgueiriñas, tampouco na Ponte Pedriña, e por se fora pouco, tampouco na Lavacolla. Está todo emporcado, veste fora. Todo emporcado. O diso, os Vilares, Casas Novas, Carme de Abaixo, Picaños, Laraño, todo emporcado. Moitos berros e moitos protestas, pero aí están as nosas empresas para darlle o soldo aos vosos homes curtidores. Vaya, muller, vaya, pero os peixes morren todos. Non temos un peixe vivo, está todo cheo de porquería. Antes, cando os empresarios, os artesáns composteláns facían a curtiduría, descascaban os carballos e usaban a casca xusta. Ai, non, pero agora, ricachos, vindes e comprades carballeiras enteiras, estades nos deixando sin ningún carballo, carallo. Veña, fora estranxeiros! Fora estranxeiros! Fora estranxeiros! O que precisamos é máis materia prima para multiplicar a produción, para que crezca aquí nuestro pueblo, Santiago de Compostela. Iso é riqueza para vostedes e pobreza para nós. A ver. Non sei se saben vostedes, pero despois da fabricación da fariña, o principal ingreso para a facenda pública é polas empresas curtidoras. Vaya. Pois sabedes unha cousa, sabedes o que digo eu, a eses organizadores do banquete de Conxo que se les enche a boca pedindo igualdade, liberdade, fraternidade, que pidan por nós, como que pidan por nós. Agua limpa, a verdade é que penso que tedes razón. É o noso deber facelo e así o faremos. Eso é merda fora. Se seguedes emporcando ríos, ir lavar as fontes do Fidalgo. Pois iremos. A auga é nosa, a auga é nosa, a auga é nosa, a auga é fora, a auga é nosa, a auga é nosa, a auga é nosa, a auga é nosa. Claro que sí, de balde. Auga, ben o sabe todo o mundo, é de Deus. E por iso mesmo son os seus ministros quen a teñen que administrar. E tamén de paso teñen que cobrarla, claro que sí. Porque tamén foi a Santísima Madre Igrexa quen a conduciu ata aquí. De acordo? Os que faltaban, o señor cura e o don Fidalgo que veñen a falar do que da xente. A auga é nosa, a auga é nosa, a auga é nosa. Poñan orde, Garda Civil. Entón que queren, Que queren? Botar auga sobre o banquete para que non se celebre? O que pasa que lles proe vernos libres. O señor Fandiño e o cura teñen tanto que lles sobra de todo. Eles non precisan industrias nin da auga e aínda lles doi compartila. Eles son os donos da terra e como escribiu Rosalía, mais son pobre e mal pecado. A miña terra non é miña, que astra lle dan de prestado, a beira porque camiña, a quen naceu desdichado. El
Eles, os fidalgos e bailos curas, son uns mans mortas. Mans mortas as vosas. Se non fora polas nosas terras, morríades de fame. Se non fose polas mans que as traballan, vostedes non terían o papo tan cheo. Mans mortas a nós. Se non fose por nós, morríades na miseria. E íades direitiños todos ao inferno. Non se alporicen tanto, home. Soimos a unha festa fraternal de estudantes e artesáns en Conxo. E como a Carballeira non ten portas, tamén vostedes poden vir. Sí, veñan se queren, veñan. E se non vayan a adorar o Altísimo, fariseos. Os grandes señores da terra, mais non en van. Selado está o libro dos grandes misterios. Pasa a gloria, pasa o poder, a alegría, todo pasa na terra. Esperemos. Esperemos? A que hai que esperar? Xa que fala tan aleuta, señora Rosalía de Castro, voulle dicir aquí a todo o mundo. Hai só 2 anos, a señora Rosalía de Castro vivía xustamente nesa casa. E a carón de quen vivía? Do terrible liberal Pío Rodríguez Terrazo. Do gran liberal, que seguramente nos estará mirando, e a quen saúdo e agradezo. Un gran liberal, un gran abogado, e presidente da Xunta Superior Provisional do Reino de Galicia, cando foi o levantamento do coronel Solís, apoiado polos provincialistas, hai agora xustamente 10 anos. Fai 10 anos agora da batalla de Cacheiras, que custou a vida 500 almas entre civís e militares, e todo por culpa dunha revolución en contra do goberno do general Narváez, nada máis e nada menos. O señor Terrazo non foi fusilado en Carral, pero ben merecido que o tiña por ser un dos instigadores políticos. Falades así de quen puxo o seu esforzo e a súa intelixencia para derrogar os aranceis xurídicos que oprimen os indefensos. Falades así. O señor Terrazo quería mudar o imposto de consumos e portas que impiden o comercio libre. Fala así de quen pretendía unha reforma do plan de estudos digna dos tempos. Pero vostede pídelle a morte a quen é o actual alcalde de Compostela, señor Fandiño. Parecelle condenable querer suprimir un imposto tributario injusto. Venimos ver. 10 anos justamente despois da batalla de Cacheiras e presentadesvos aquí, ainda taimades outra vez no voso erro. Non lembrades cando entraron os generais, o general de la Concha, o general Soler, e cando arrasaron todo Compostela, aínda hai munición en todas as paredes. Teña conta, señor cura, teña conta que como vostede sempre di coas súas ameazas, o pecado é obra dun instante, mas a súa expiación terrible pode durar o que dure o eterno inferno. Se queredes guerra, ide la terra. O fe aquí de la terra. Esnequizaremos todos os comercios dos colaboradores desta revolución. Se hai que ir ás armas, vaise, como fixo o señoral de la Concha. La tricade canto que irades. Non fagades caso das ameazas. Nós non temos armas nin as queremos. O que si temos é a obriga de lembrar os sucesos do 46, que foron os precursores dos que estamos hoxe aquí. Viva o banquete de Conxo! Viva! Non vos preocupedes, que non vai haber batalla ninguna, senón un abrazo entre artesáns e estudantes. O entusiasmo e os versos do noso querido Aurelio Aguirre, indo de taller en taller e de aula en aula, lograron convocar a estudantes e traballadores. O teu carisma, Aurelio, e o entusiasmo de todos cantos aquí estamos vai converter en éxito redondo esta festa do banquete de 1856. A gran idea de Aurelio Aguirre e de todas as persoas aquí presentes é dignificar a nosa terra. E para darnos ánimos nesta misión chegaron ata aquí as veciñas pandereteiras de Pena Mayor de Marrozos. Un aplauso para ela, que viva o banquete de Conxo e que viva a música. Viva! Viva!
a 7 noches de medo que pasas tan un atasco. Poderemos conseguir millor agora que antes, estaremos sempre xuntos artesans e estudantes. E toda aquela varía, dito en ponto no alto, habémonos de Ringo, Curiñe do Fidalgo. Que ninguén entre no salón dos paseos, como se andivese feito polo Pedroso arriba, Aquí hai unhas normas e unhas costumes, é unha tradición que respetar. Que pensabades, que iades andar por aquí as vosas anchas? Iso nada. Para algo está aquí a Garda Civil, que se creou para combater a anarquía. Sí ou non? Así é. Este é un acto subversivo. Estamos aquí para apresar ladróns e bandoleiros. E para os agantadores de camiños. E prender rebeldes, revolucionarios e anarquistas. Para combater a sedición, orden, que ninguén se mova. Que ninguén se mova, moi ben falado. A cousa funciona da seguinte maneira. Como acaba de decir Fandiño, non ides circular libremente, senón que habrá que respetar a orde social. Así que escoitademe ben. A vosa dereita, é dicir, pola miña esquerda, iredes os azapacheiros, os traballadores do poiro, as criadas e a xente do traballo en xeral. Podedes saltar a eito como é normal que fagades a cotío. Podedes ir os lombados, podedes ir arrastrando os pés como vos dé a gana, rayándovos tal como vos é de maneira natural. De acordo? Ben, a dereita irán os estudantes, o profesorado, de acordo? Mais tamén irán as viúvas, os cregos e os vellos. O seu andar non vai ser tan libre. Debe ir un andar elegante, pausado, reflexivo, ou ben cavilando nas súas profundas cavilacións, mirando cara ao chan, ou ben ollando cara ao ceo, e lembrándose de noso Señor Jesucristo. Polo centro irán os donos da terra, os fidalgos, as fidalgas e a xente da aristocracia. O seu andar será co peito cara fora, orgulloso e coa mirada altiva. Gardas, procedan. Oi, unha carga. Pola miña dereita, pola vosa dereita, labregos, artesáns, leiteiras, picheleiras. Veña, circulen polo paseo da dereita. Así, é que non se mesturen, de acordo? Cada quen polo seu rego. Veña. Pase por aí, para a lado da dereita. Veña. Por ese lado. Veña. Hai que xebrar, veña. Pase para lá. Circulando. Moi ben. Patiño. Ben, a xente que ten que ir polo lado da dereita, por favor. Sepárense. As viúvas, os cregos, os estudantes, os profesores, todos para a dereita. Veña. Veña, estudiantes, para a dereita. Separadese. Veña. Polo centro. Separados, foi a violencia. De acordo, sepárenos. E polo centro, a fidalguía, por favor. Os donos da terra, fidalgos e fidalgas. Eu irei... debe correspondervos a vos. Eu irei aquí polo centro, señor cura. Eu entendo ben con esta xente. Moi ben. Xente que traballa pouco, andar a modiño, comer moito e gozar de día e de noite. Veña, circulen, andando. E agora, señor cura, se o músico tocase algo xa estaría o paseo preparado. Pois que toque. Ven, andando. Circulen, sepárenos, que non se mesturen. E ollen coas miradas que se botan dun estamento a outro. Esta é unha sociedade de estamentos, así que non poden mesturarse, de acordo?
Veña, circulen que van aí parados. Circulen, e cando cheguen ao final, dea a volta, de acordo? Ahí no, entre primos y hermanos yo no me meto las manos, no. Está muy adelante, entonces pegas como el mal. ¿Qué es eso? Que te dan un pajar de cochera que te dijeron que utilizas para hacer. Está claro, creo que sí, no tengo. Amigas, todos los que aquí estáis, de ser benvidos, benvidas, oh banquete da hermandades. Se sean benvidos, benvidas, oh banquete da hermandades. A Carballeira de Conso llegan collidos do brazo, artesans e estudantes sempre, brindis e aplausos. Artesans e estudantes sempre, brindis e aplausos. No vas a ver. Amigos, amigas, vedes que teño na man este ramallo de loureiro, símbolo da vitoria e da paz. Da vitoria porque este banquete de Conxo representa o triunfo do futuro sobre o pasado. E da paz porque condonamos todo tipo de violencia e renegamos da violencia exercida
polo poder ante o povo. E aquí temos esta palma, alegoría do martirio de Faraldo e Solís, hai 10 anos, no 46. A todos e a todas douvos a benvida. Falou Aurelio Aguirre, e falou ben. A presenza romántica deste mozo xentil, sempre cun libro baixo o brazo, a súa admirada capacidade de improvisación, a oratoria dunha voz juvenil, o xesto fraterno cos desposuídos e a súa defensa apaixonada da liberdade é o que nos xunta hoxe aquí. Aurelio, por favor, sí. Aurelio vai de taller en taller, de reunión en reunión, de casa en casa, e recíbeselle como un dos mellores. Fala e escóitaselle, manda e obedéceselle. A súa influencia non se limita solamente á clase obreira de Santiago, vai máis alá e faise sentir tamén na mocidade dos claustros universitarios. Por iso estamos nesta carballeira. Nos viñamos aquí a reunirnos a esta carballeira porque para nós este é un espazo de liberdade, un espazo de esparcimento, de alegría fronte á tradicional cidade que moitas veces pon trabas ás nosas inquedanzas. Por iso estamos aquí, porque estes carballos acóllennos e aquí podemos estar respirando aires novos. Aquí viñemos artesás, obreiros e labregos da man dos estudantes que nos convidaron a participar neste acto no que se proclama a fraternidade e a orde, algo que non sería posible se o individuo non fose plenamente libre. Vostede oíu, señor cura? Bueno, Vostede oíu que oín eu? Claro mismo. Estes queren darlle o poder ao povo, quitar os nosos títulos. Ou reaccionamos ou vamos a acabar mal. Van a acabar con nós, señor cura. Era visto, eu xa, cando os vi por aí xa era visto, xa, cando os vin chegar a todos, eu xa daba por feito que ia ser así. Sabes unha cousa? A que vedes aquí? Non pretenderedes... Non era moito mellor que forsedes para as vosas casas, para os vosos lares, coas vosas familias, tranquilamente, e non profanar o espírito, que está aquí presente, e tamén dos santos monxes que foron expulsados de Conxo pola tiranía liberal e atea. A cidade inteira está en contra desta leria que tedes aquí montada. Os máis principais da cidade, os fidalgos, os comerciantes e o clero están en contra desta paparota. Levantádevos e marchade discretamente para as vosas casas. Veña, aínda estades a tempo. Isto non é máis que unha bacanal demagóxica, un criminal consorcio, un anárquico disolvente proxecto con finalidades políticas, señor cura. Sí, exactamente, finalidades políticas, justamente. Por que non volvedes para as vosas casas, E nos deixades aquí en paz. Renegades entón, todos cantos estades aquí, do trono da Constitución e da santa religión do Estado. Non sodes máis que uns falsos apóstolos da realidade. Volvede para as vosas casas, para os vosos lares, e calade a boca dunha vez. No. Calar. Cando hai 3 anos foron as fames do 53 e se deitou a fame nas leiras, calamos. Veu o tifo e as enfermidades, e calamos. Comemos ervas e ratos, e calamos. Marchan os mozos nas tratas dos barcos, e calamos. Cobran nos portádegos e consumos, cobran nos tributos, rendas e impostos, facemos xeiras e traballos de balde, e calamos. Pois non imos calar máis. Mira unha cousa, Fandiño. Aparte de non calar, esta xente non está convencida en baixar. Eu non sei se non será mellor chamar á Garda Civil. Ou comemos antes. Pero señor cura, comemos antes ou chamamos á Guardia? Guardia Civil, onde está? Que facemos? Ai, señor cura, non sei, vostede o que ten é fame, pero vamos comer aquí ou que? Non será mellor que vayamos á catedral, comer ali, e depois volver co exército, botalos fora a todos. Pero unha cousa non quita a outra, Fandiño. Podemos facer as dúas cousas ao mesmo tempo, digo eu. Mira,
temos que estar aquí presentes, para escoitar as súas proclamas, sabes? O demo hai que seguilo. E se fai falla hai que comer a beber con el. Bueno, está ben, señor cura, daquela que damos aquí e tomamos nota. E tamén unhas cuncas. Claro, unhas cuncas, pero ademais diso, como temos que escoitar as súas proclamas, así vamos ter as probas testemunhais precisas para facer algo acusatorio, de acordo? A ver, a que si te me levas mellor? Non haberá mellor empanada? Escoite ben, señor cura. Deño un aplauso para que vayan contentos. Veña. Para comer a empanada. Vayan indo. Matan a fame de Can Lambedeiros. Viñeron de Can Lambedeiros. Ai, marica, anarquistas. Que quere que comer, bueno... Ben, agora que marcha o señor cura e o don Fidalgo, douvos a benvida a todos e a todas. Liberté! Égalité! Fraternité! E agora imos proceder cos brindes. Todos os fillos dun pai nacemos e é carencia o privilexio da alta cuna. Honra dánola a fortuna, non o apelido, nin o chufar de próspera fortuna. Cristo é fillo do povo. El quixo que a familia humana fose unha, e o nacer do honrado carpinteiro ofrece igualdade ao mundo inteiro. Ve que a humanidade xeme e generoso expira nun madeiro para do xugo que oprime liberala. E ti, povo, o que sofres resignado, o que das fillos a inico guerra, o que faz pobre en suor bañado, en par das colleitas reventar a terra. Ti, que ignorante vives e humillado, o teu grande porvir en ti se encerra. Povo libre, levántate e valente, o céu contempla con ousada frente. Calla, pois, esa turba de requís que ostentan con orgullo os seus blasóns. Písaos a todos cal vermes vil. Queima o lume as súas necias distincións e habiten os cernícalos sutís a escura soedade das súas mansións e arrebaten os roncos torbellinos a pola dos seus vellos pergaminos. Xornaleiro, ergue esperta, abandona un momento os talleres, que o teu soño, o baldón abre a porta, vela polos teus dereitos se non queres ver dos teus fillos a deshonra certa. Non dubidar do povo defensores, o porvir encérrase nas vosas mans. Atrás nobreza, títulos e honores, e que oi ao mundo unha voz, a dos irmáns. Oi, señor, a consentir non volvas, que da xeada indiferencia o sopro apague a protesta dos nosos beizos, que o silencio é irmán da morte e non quero que a miña patria morra. Viva o banquete de Conxo! Viva! Un banquete en Conxo vai se celebrar para compartir todos por igual.